Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Abrimos un día máis a tertulia nunha xornada na que en Galicia se segue a falar da suposta fraude relacionada cos cursos de formación. Referíase de novo a ela hoxe o voceiro parlamentario do PSDG, José Luis Méndez Romeu, e dicía que hai elementos semellantes entre o empresario Pachi Lucas, considerado o conseguidor nesa suposta fraude, e a princesa Corina, como lembrarán, a amiga entrañable do rei Juan Carlos. Bueno, o presidente da Xunta cree que se fala tanto de Pachi Lucas para desviar a atención sobre a investigación e di que os que agora piden investigar son os que antes, no bipartito, non investigaron nada. Bueno, pois estamos nunha xornada na que se fala diso, tamén sobre novas noticias relacionadas con corrupción. Hoxe soubemos, por exemplo, que o Tribunal Supremo farase cargo da parte do sumario do SERE de Andalucía que afecta a, entre outros, os expresidentes Chaves e Griñán. Bueno, unha das noticias máis comentadas do día, tamén moi pendentes da cuestión catalá. Non se presentou aínda a querela que está preparando a Fiscalía por supostas responsabilidades penais nese proceso do 9N. Tampouco hai acordo entre Esquerra e Artur Mas na folla de ruta a seguir despois desa consulta alternativa. Hoxe reuníronse Junqueras e Mas, dixo Junqueras que hai boa sintonía, pero que Esquerra non apoiará os orzamentos da Generalitat e que ele, en todo caso, quere eleccións plebiscitarias canto antes. En clave local, como sempre, pendentes de como están as cousas na cidade, nunha semana marcada polo anuncio de dimisión de Ángel Currás, e nunha semana na que os candidatos do PSOE ás primarias que celebrará o partido para elexir o aspirante á alcaldía, pois están intentando reunir os avais que necesitan. Bueno, de todo isto falamos cos nosos convidados de hoxe, tres xornalistas os que saudamos xa de inmediato. Carla Reyes, benvida, Carla. Que tal? Un día máis. Alfonso Ribeiro, que tal? Alfonso. E Xaime Leiro, compañeiro del Correo Gallego, que tal, Xaime? Benvido tamén. Bueno, pois empezamos, que temos moito de que falar. Primeiro, polo máis próximo, a actualidade aquí na nosa cidade. Estamos aínda á espera de saber quen será o substituto de Ángel Currás no goberno local. Anunciaba o exalcalde, neste momento aínda concelleiro de Relacións Institucionais, a súa dimisión, pois esperada, non? Esperada xa dende hai un tempo, dende que se producía ese relevo na alcaldía, e entre mentres o principal partido da oposición está no seu propio proceso, non? Preparando esas primarias que ten o 30 de novembro para elexir candidato á alcaldía. Hai uns minutos conversaba a nosa compañeira Silvia Castiñeiras cun dos candidatos, neste caso candidata Mercedes Rosón, e ela referíase a esa polémica que se viviu na cidade co inflado do censo dos socialistas, que a polémica dos pisos patera, bueno, todas esas irregularidades que foron moi comentadas na cidade, e dicía tamén que o que precisa Santiago é alguén que a coñeza ben, aludindo mellor a falta de coñecemento que pode ter o actual alcalde. Imos escoitala, logo comentamos. Bueno, a verdade é que foi malo para todos. O que pasa que son das que tratan de esquecer pronto este tipo de cousas. Eu neste momento pois entendo que temos incorporado pois a 300 e pico militantes máis, compañeiros e compañeiras. Estou tamén traballando para que eles me avalen e me voten o próximo día 30 de novembro. O que falla é atención á cidadanía e á cidade, o que falla é cariño pola cidade e coñecemento da cidade. Entón, todo iso hai que retomalo, hai que reiniciar de alguna forma moitas cousas e poñerse a traballar. Preséntanse a esas primarias Mercedes Rosón e Paco Reyes, e parece que non vai haber máis candidatos. Se lle pregunto a Carla, eu imagino que me dirá que lle gustaría que saíra elexida Mercedes Rosón. Sí, claro. Primero porque la conozco personalmente
Me parece una buena candidata porque es mujer, efectivamente, pero también me parece una buena candidata porque es una mujer que conoce bien la ciudad. Yo creo que utiliza un argumento que le es favorable, que hace bien. Es una mujer que ha estado mucho tiempo en el Ayuntamiento de Santiago, que conoce la política municipal, que conoce Santiago bien y sus necesidades. Por lo tanto, pues sí que creo que realmente es una buena candidata. Otra cosa es que primero sea capaz de solventar todas las barreras que le ponen sus propios compañeros en el PSOE y ser capaz de aunar a toda la agrupación en torno a su liderazgo, ¿no? Que es bastante complicado, porque el PSDG es un partido complicado y en Santiago además la situación, pues con lo que ella hacía referencia con este inflado de votos, yo creo que también produjo todavía más resquemores, ¿no? Y la cosa se radicalizó aún más, ¿no? Y por otra parte, que va a tener un contrincante muy difícil, porque evidentemente ella dice que Agustín Hernández no conoce Santiago. Yo creo que Agustín Hernández está dando muestras de una reforma muy rápida, ¿no? Es decir, hace unos meses en esta misma mesa hablábamos de si era posible cambiar la imagen de Santiago y había muchos que decían que no, que era casi imposible, que la batalla la tenía perdida. Yo hoy por hoy, francamente, creo que ha avanzado muchísimo en cuanto a tranquilidad y en cuanto a sosiego, y por lo tanto los meses que quedan por delante les son favorables completamente a Agustín Hernández. Creo que está haciendo una excelente labor. Sobre as dúas cuestións que apunta Carla, unha das primarias do PSOE, e Carla que lle parece Mercedes unha boa candidata, e logo sobre a xestión de Agustín Hernández, que pensades vos? A ver, Alfonso e Xaime. Xaime. Vamos a ver, eu penso que con independencia de que é unha candidata entre as outras moitas que podía haber no PSOE, considero que o elemento fundamental que están vendo moitos socialistas é que Santiago optou por dous candidatos de perfil baixo, e iso non se pode obviar nun debate. É dicir, habería na mente de moitos militantes de Santiago candidatos con un perfil máis á ofensiva, e a organización, porque un sector dela se empeñou en non abrir a porta de forma definitiva, optou por estes dous candidatos. Eu penso que a maneira de levar o proceso aquí en Santiago vai facer que o PSOE non gañe as eleccións. No caso de que haxa cambio de alcaldía, vai ser o PP que nas perda, e non van a ser os socialistas quenes sean capaces de ilusionar a cidadanía. A todo eso, habería que añadir, digamos, outros factores que podemos evaluar máis tarde, como poden ser a irrupción das mareas, que non están concretadas tampouco, ou como se plantexa o candidato do bloque a posibilidade de repetir ou non. Marea que non está concretada e que en Compostela parece que vai un pouco máis ralentizada que en outros puntos de Galicia. Non sei se niso concordades vos, Albert, Alfonso. Sí, bueno, eu coincido basicamente no que di Xaime, non? É dicir, son os candidatos, por lo menos é a sensación que hai na rúa, de perfil baixo. É certo que, bueno, pois eu pensaba que desde o Partido Socialista había algún tapado, non? É dicir, non só no caso de Santiago, sino incluso na Coruña, donde se rumoreaba que podría aparecer ou xurdir a figura de González Laxe. Eu pensaba que aquí tamén habría algún tapado ou tapada, non? Porque e algún nome saiu. Pero ese candidato non tapado era Xaquín Fernández Leiceaga, un home, digamos, con un perfil intelectual capaz de relacionarse, digamos, coas élites e capaz de conectar coa cidadanía. Eu penso que a ese candidato o PSOE non tuvo... Pero hace mucho tiempo que non está en la órbita de la dirección, ¿no? Tengo entendido, ¿no? Sí, pero bueno, parece ser que houve algunhas enquisas por aí nas que mesmo, bueno, pues chegou a sair o seu nome e saiu o nome de Xaime Barreiro, de Xaime Barreiro, de Pilar Cancela, incluso, que creo que daba bastante ben nesa enquisa. E, sin embargo, pues, curiosamente, os dous candidatos que se presentaban pues, non tiñan, digamos, un grado de coñecemento moi elevado, malia que son concelleiros e que Mercedes Rosón pues, leva, vamos, bastante tempo, non? Vencellada aquí o Concello. Eu non son un experto nos temas municipais de Santiago, pero sí é certo que me sorprendeu eso, non? De que ao final o PSOE pues, non fixera ao mellor unha aposta máis forte. De todos modos, bueno, pues son os dous candidatos, dá a sensación de que Mercedes non conta co apoio do aparato, co cual vai ter aí unha dificultade engadida,
E, bueno, pues este tema dos pisos pateras e de tal, pues a mí pareceme certamente lamentable, ocurre noutros sitios, pasou en Ferrol, pasou na Coruña, e ocurre sempre que hai un proceso ou hai unha elección interna, non? Eu penso que eso se subsanaba abrindo, como demanda a sociedade, abrindo os partidos pois a cidadanía ou polo menos os simpatizantes, non? É dicir, sería unha forma de acabar con eso, non? Pois o mellor desa maneira tería máis opcións Mercedes Rosón, non? Da sensación que abrindo esas primarias tería o era máis doado, bueno, é a miña sensación. Sí, eso era lo que ella decía, ¿no? Pero bueno, retomando lo que decía Alfonso de perfil bajo, ¿qué decir del bloque entonces, no? Sí, bueno, no bloque non sabemos todavía o que vai a pasar, non? Sabémolo así, non? De feito, están niso, non? De feito, Carla chegouse a especular co nome de Suso de Toro ou de buscar a alguén así, a pesar de que non é unha persoa que non pertenece, vamos, que creo que non é militante do nacionalismo, que mesmo nun pasado, pois, se decía que era amigo de Zapatero, non? E que se intercambiaban correos, mails, etc. Non será, en todo caso, militante do nacionalismo hoxe, que non o sei, pero no pasado si che podo garantizar que Suso de Toro estuvo na órbita de Esquerda Galega cando Camilo Nogueira lideraba ese proxecto. Sí, pero agora penso que non penso, pero bueno, pero decir, a súa concepción do mundo nacionalista sí que a sigue tendo. É dicir, non será nacionalista de militancia, de afiliación, pero sí de concepción do mundo. De todos modos, estamos falando de rumores, é dicir, temos que agardar a ver... De que concepción? Porque hai varias, non? De cal delas. Sobre o que apuntaba Carla, a xestión de Agustín Hernández, que Carla cree que nese tempo na alcaldía fixo bastante para recuperar a imaxe, devolverlle á cidade esa imaxe de normalidade que tiña perdido. Vos tamén concordades, estades vendo ben atinando a Agustín Hernández? Vamos a ver, eu creo que despois dun proceso tan convulso, o que chegar a unha persona allea á propia corporación e limpa, entre comillas, ten que dar, por forza, unha imaxen de estabilidade, porque a anterior imaxen era unha imaxen de caos. Dito isto, asentada durante os primeiros meses a imaxen de estabilidade por parte de Agustín Hernández, non é menos certo que a semana pasada, froito do intento, a semana pasada non, fai 2 semanas, o intento novamente de Ángel Currás de utilizar a porta xiratoria para acceder a un posto directivo en Traxa, volveu a enturbiar ese clima no que se daba por feito que Agustín Hernández estaba disparado cara a tal. Entón eu penso que esa foi unha pedra no camiño que o fixo estar novamente unha semana en entredito e que, digamos, que indica que en calquer momento pode volver a aparecerlle unha pedriña no camiño porque se daba por feito que... Bueno, pero Xaime, las pedriñas no camiño, como tú dices, lo importante es saber esquivarlas, ¿no? Y lo importante es apartarlas y seguir con el camino, creo yo. Es decir, a todo el mundo le pueden surgir piedras, ¿no? A mí lo que me parece es que efectivamente a lo mejor hubo rebumbio y malestar con el tema de la posibilidad de que Ángel Currás asumiera la dirección de Traxa, pero pues esa mini crisis se resolvió, y se resolvió como todo el mundo esperaba que se resolviese, de alguna manera. Coincidirás conmigo en que despois do que está caíndo en toda a sociedade, o mero feito de plantexar que o exalcalde de Santiago fixera a porta xiratoria, alguén tuvo que fallar, ou fallou no PP ou fallou no Concello. También hay que reconocer que las cosas se han reconducido. Entonces, bueno, es decir, insisto, las piedras en el camino aparecerán miles, millones de ellas. Lo importante es cómo gestionas eso, ¿no? Y creo que la gestión en este caso... ¿Hubiese sido preferible evitar esta situación? Desde luego, desde luego. Yo creo que realmente el caso de Ángel Currás, con toda mi respeto y mi estima, ¿no? Pues insisto, y alguna vez lo dije, que es el caso donde la persona tiene que actuar como persona, ¿no? Como individuo, y no como partido, ¿no? Es la persona la que debe actuar, y yo creo que ha hecho lo que tenía que hacer, ¿no? Y lo que realmente todo el mundo esperaba que se hiciera y que se aconteciera. Entonces, a mí me parece que eso pudo haber
sembrado un pouco de malestar e confusión durante unos días, pero que el tema está resuelto. Ese era o que quería decir eu, ni máis ni menos. A ver, Alfonso. Sí, eu penso que coincido con Carla en que Agustín Hernández pois parece que trouxo un pouco de paz, non? A un concello moi convulso. É certo que esta non é a mellor semana para falar diso, polo tema de Ángel Currás, que donde bueno, pues dá a sensación de que foi estirando o chicle hasta que ao final se tivo que marchar. E non é a semana tampouco indicada para falar porque, bueno, pues este venres, pues Paula Prado ten que comparecer no tribunal. Pero en calquer caso, penso que hai que destacar que no pouco tempo que leva, que pues conseguiu polo menos que a maior parte do tempo non se fale de Santiago como, digamos, o concello dos edís imputados, non? Sino que se fale de outras cousas, que se fale de xestión, porque eu penso que aí é un dos puntos fortes, e que me parece, en principio, un gran candidato. Creo que nun anterior faradoiro comentábamos que bueno, que ao mellor o que lle faltaba a Agustín, e aí é onde vai ter agora a prova de fogo, é en sair á rúa, non? É dicir, é un home de despacho acostumado ata agora nunha labor na consellería e noutros cargos de responsabilidade no que estivo basicamente no despacho, e agora hai que sair á rúa, que é onde se gañan e perden as eleccións. É que non ten nada que ver, non? Un cargo co outro, efectivamente, esta é unha política de proximidade e ao final, bueno, eu penso que se ao final consigue conectar ca xente, que supoño que é unha cuestión de tempo e que o tempo xoga agora a favor, porque cada día, obviamente, será máis coñecido a medida que pasa o tempo, eu penso que aí pode ser un candidato certamente duro para o resto de partidos. Eu aí coincido contigo e máis, gustaríame engadir outra cousa. Desde que el se fixo cargo da alcaldía, a Xunta volcouse con Santiago. E iso é unha percepción que se está expandindo no día a día. É dicir, a implicación personal casi de Feijóo con Santiago dalle un plus a Agustín Hernández, e ese feito incluso recoñecen os propios grupos da oposición cando abordan a cuestión das candidaturas para Santiago. Sí, e incluso a relación que ten co goberno central, en base, obviamente, ao seu cargo de conselleiro, non? Eu penso que iso é importante para Santiago. Sobre todo en Fomento, non? Sobre todo en Fomento, que a pesar de que non ten os presupostos, os orzamentos que se manexaban antes, pero ten boas relacións. Bueno, falaba Alfonso de que mañá, efectivamente, prestará declaración ante o Tribunal Superior de Xustiza a deputada do PP Paula Prado, como saben todos, foi concelleira aquí en Compostela, foi tamén voceira do PPDG. Hoxe preguntabanlle o presidente da Xunta por esa cuestión, por esa e pola desimputación, ainda que esta palabra sei que non é moi correcta e aos letrados e xuristas non lles gusta moito, pero utilizámola os xornalistas, a desimputación do alcalde de Ferrol tamén na Pokémon, non? Demostrouse, como el dicía, que non era a súa voz a que fora gravada polos axentes de vigilancia aduaneira. Feijóo dicía o de sempre, non? Pois un sumario non é unha condena, nin unha imputación, pois tampouco, non hai sentenza aínda. Tamén de Paula Prado se falaba hoxe no Pazo de Raxoi, naturalmente, preguntábanlle o voceiro dos socialistas, a Paco Reyes, tamén o edildo BNG Rafa Vilar. Imos escoitar o que decían, porque, claro, os posicionamentos dos seus partidos son ben distintos, non? Que facer cos imputados? Os indicios de imputación efectivamente son graves, pero vostedes coñecen cal é o criterio que sigue o Partido Socialista, que cando un cargo público está imputado, pois en principio non se pide a dimisión, sino que se está un pouco á espera da resolución das dilixencias, da resolución do proceso de instrucción, e que sexa a Administración de Xustiza que tome a decisión. Que nos entendemos que debe deixar a acta no Parlamento galego, é dicir, xa nos tarda que deixe a acta, non se debe atornillar ao escano do hórreo cando o que hai aquí detrás son indicios delictivos bastante graves. Sabemos que unha imputación non é unha condena, pero estamos falando de indicios delictivos graves, dunha cuestión que se engloba dentro dese marco que se chama corrupción. Bueno, pois aí cada partido ten un pouco o seu posicionamento. Estamos no de sempre, non? A ver, Xaime. Vamos a ver, eu penso que no caso do alcalde de Ferrol a xustiza actuou como a Iglesia. A Iglesia ten 2000 anos para actuar, repite agora o que no tempo dos apóstolos e dá solucións po día de hoxe con aqueles plantexamentos. Pois a xustiza tamén. Eu desde que vin
e as transcricións e as declaracións dos dirixentes do Partido Popular da provincia da Coruña, citando o militante que falara e que o xuez interpretaba que era José Manuel Rey, deime conta que efectivamente tiña que desimputar o alcalde de Ferrol de maneira inmediata. De feito, o famoso Hosman. Efectivamente, o famoso Hosman. E de feito, eles así o pediron á xustiza. Eu entendo que a xustiza foi moi lenta, e que nese caso é evidente que lle causou un dano que agora é moi difícil de reparar. Con respecto a Paula Prado, teño que dicir tamén de forma moi clara que os partidos poden adoptar dúas posicións respecto á corrupción, é dicir, resistirse ou combatila. É dicir, resistirse esperando que actúe a xustiza, ou combatila de maneira fulgurante non esperando a xustiza, tendo mecanismos propios. Eu penso que a sociedade o que lle está exixindo nestes momentos é precisamente que actúen de maneira clara, contundente e con celeridade. E mentras non fagan así, van a comprobar nas urnas como Podemos lle vai comendo todo o seu espacio electoral. E todo o demais son entelequias e debates que non fan ir máis que bucles, bucles e bucles. A ver, Carla e Alfonso, concordades con Xaime ou como vedes vos? Bueno, grosso modo, a mí lo que me llama la atención es que la desimputación, aunque no sea una palabra reconocida por los juristas, no tiene el mismo valor que la imputación, ¿verdad? Es decir, cuando se imputa a alguien, la oposición va a comérselo vivo, ¿no? A exigir dimisiones. Cuando lo desimputan, silencio absoluto, nadie dice nada, ¿no? Entonces, eso me hace pensar que hay que ser prudentes con la imputación, ¿no? Hace concluir que efectivamente ese discurso de y la imputación no es más que un juez que dice que hay indicios. Perdona que te interrumpa, te digo, está imputado, debe dimitir. Si se demuestra lo contrario, tiene que volver a la primera línea de la política. Pero bueno, de entrada, en cualquier país europeo, cualquier país europeo desarrollado, así lo practican. Y nosotros estamos a años luz y vamos a seguir estando a años luz hasta que vengan quienes nos digan. Esa es una sugerencia que podemos compartir o no. Yo inicialmente me parece que ha habido tal cantidad de desimputaciones, ¿no? Empezando por una de las más reconocidas y que no le ha costado demasiado en sus carnes al exministro de Fomento José Blanco, porque ha logrado rehacer su carrera política más o menos, por lo tanto no le ha quedado ahí una herida, pero hay mucha otra gente que ha quedado con el estigma, ¿no? Mucha gente ha quedado con el estigma para siempre, porque no es, la imagen no la lavas, ¿no? Por lo tanto, creo que la imputación puede ser un arma peligrosa, porque a lo mejor desaprovechamos políticos pues, que son plenamente válidos, ¿no? Y es injusta. Dicho esto, ¿no? Y el caso del alcalde de Ferrol es un ejemplo, ¿no? Dicho esto, con respecto a las elecciones que vienen y dada la situación en la que estamos, es decir, dada los índices de desafección, de falta de confianza, de preocupación de la ciudadanía por los niveles de corrupción, y dado que además esos niveles de corrupción van a determinar el voto, desde luego que lo están determinando, no como hace 4 años que no lo determinaban y no pasaba nada, yo creo que efectivamente los partidos deberían plantearse como tarea no llevar en sus listas a imputados, ¿no? Es decir, hay unas elecciones a la vuelta de la esquina y a mí me parece que no debería ser un mensaje, es la ocasión de enviar un mensaje muy claro en ese sentido, es mi opinión personal, reconociendo que realmente que la imputación no tendría por qué suponer la dimisión inmediata. Otra cosa es que a lo mejor se hable de lo que proponía Esperanza Aguirre, ¿no? Que era una dimisión transitoria, ¿no? mientras estuviese abierta la imputación, ¿no? Alfonso, yo hablo de esa dimisión transitoria, pero no porque lo diga Esperanza Aguirre. Non, bueno, eso xa sabía eu, non facía falta que o aclararas. Hay una cosa que é evidente, ¿no? Es una idea buena, hay que reconocer la idea. Sí, ella tendría que haberla practicado cuando lo de las multas y se escapó del tal, que en Europa es una vergüenza tener un político de ese nivel escapándose de los agentes de tráfico. Y eso hay que repetirlo hasta la saciedad. En Europa pues, sería impensable, tendría que dimitir en un momento. Eso, aquí somos ¿Cómo muy puede permisivos. presidir Esperanza Aguirre un tribunal pero en cualquier caso, para buscar candidatos limpios? Estando de acordo contigo, Xaime, tamén eu recoñezo que o que dice Carla é moi sensato, non? É dicir, cada vez que hai unha mancha
sobre alguén, despois, aunque limpies, sempre queda aí algo, é dicir, non vas a falar, o discurso non é para a mesma xente, é dicir, xa quedou aí a mancha, non, e tal. Non digo no caso do alcalde de Ferrol, que é un caso obvio de que a xustiza é lenta, porque xa, bueno, parecía evidente nun principio que non era el, non, o que unha vez que alguén di, pois sí, son eu que falo, non eres ti, pois parecía claro que tiñan que quitarlle esa imputación, pero tardaron bastante, creo que son 4 ou 5 meses nos que este home tivo ese peso aí, non? A xustiza, aparte de ser lento, tamén se equivoca, é dicir, estamos vendo casos, é dicir... Mirado Ribo preso 5 meses despois de non haber cumplido con sus medidas cautelares. Ou vamos a poñernos no caso de Valencia, é dicir, donde Camps oímos o que oímos e é un señor que non está condenado. E non solamente non está condenado, sabendo moitos dos votantes que pasaba o que pasaba, pois era un tío que arrasaba nas urnas, é dicir, este non era un país hasta hai pouco, era un país que non penalizaba a corrupción, penaliza agora porque hai unha situación económica complicada. Eso cambia, non? Eso cambia. Agora sí que os partidos teñen que cambiar o chip, é dicir, non esperar, non digamos, poñerse na trincheira, como decía antes Xaime, e esperar a ver que pase a tormenta e tal, non, eso a xente agora xa o castiga, cousa que antes non pasaba. No caso de Paula Prado, eu chamo a ser un pouco prudentes. Leva sometida a un desgaste terrible por unha sincera razón, porque estamos ante unha xustiza que, aparte de ser lenta e aparte de equivocarse en ocasións, é unha xustiza mediática, é dicir, na que se están retransmitindo e pagas a pena de telediario e ao final, no hipotético caso, eu non sei se Paula Prado é inocente ou culpable, non son quen para decirlo nin para xulgala, pero está claro que, de alguna maneira, a súa imaxen queda contaminada despois de todo o que lemos, o que oímos, o que se escribiu, é dicir, resulta moi complicado para un político superar unha prova deste tipo, xa antes de ser xulgada, é dicir, pois eu penso que cando menos debemos respetar a presunción de inocencia e despois a posteriori, pois falar. Pero é que eu dixen antes, e repito agora, que unha cousa son os tempos da xustiza e outros son os tempos da política. É como se plantexamos agora o debate de Cataluña en términos de xusticia e non en términos de política. A xusticia non é un absoluto. Non se pode dividir. Ten as mismas miserias humanas a xusticia que a política. De feito, o Tribunal Constitucional é un tribunal de marcado carácter político. Polo tanto, os políticos o que ten que facer, na miña opinión, é ter as súas propias normas máis alá da xustiza. É dicir, autorregulándose. E a sociedade o está exixindo. Todo o demais, insisto, é un bucle que lles fai cada vez máis dano. E Podemos está cazando votos. É evidente, é dicir, o fenómeno Podemos, é dicir, independientemente de que o líder, como dicíamos outro día, teña coleta ou non teña coleta, vayan moto ou non vayan moto, sexa utópico ou non sexa, as súas teorías sexan irrealizables ou non. É dicir, a xente o que castiga agora é que non se combata eso desde dentro. Pero resulta complicado. Imaginémonos que o alcalde de Ferrol está, por exemplo, estivera, como estivo imputado, que dimitira. Como recuperas realmente a alcaldía? É dicir, agora estamos vendo o caso, por exemplo, de Sonia Castedo, que é unha galega en Alicante, que está moi señalada, é dicir, vai ser moi difícil que poda sair... É o precio que hai que pagar por estar na política. Un ten que dimitir e logo volver a presentarse ás eleccións. E seguramente os cidadáns yo pagarían. Eu recordo cando Xerardo Estévez, sendo alcalde de Santiago, con unha moción de censura, tumbárono, tal. E a las siguientes, los ciudadanos le dieron unha mayoría absoluta amplia. Fue premiado en las urnas. Bueno, pero é un caso moi puntual. Non, un caso puntual, pois hai que xogar coas reglas democráticas e unhas veces se gana e outras se perde. Pero, de acordo, é un caso puntual e o mellor diferente o que estamos falando. A ti derriba ante da primeira liña política é moi difícil volver outra vez, complicadísimo. E no caso de Sonia Castedo, eu estaba comentando que parece ser que o PP valenciano está negociando con Génova a posibilidade de que ela ahora dimita e se logo queda libre de cargos poda volver. Obviamente non vas a volver a ser alcalde de Alicante ou alcaldesa neste caso.
totalmente cuestionable o que acabas de asegurar de que se te sacan da primeira línea política é moi difícil que volvas. A Xosé Manuel Beiras sacárono da primeira línea política do BNG e el solito, como nombre propio con 4 complementos circunstanciales de tempo e de lugar, doulle a volta ao escenario electoral, presentouse e pasoulle por diante ao BNG. Pero non estamos falando dun escenario de corrupción. Non, é que un escenario de corrupción ten que ser exactamente o mesmo. Pero nun escenario de corrupción e nun escenario, Xaime, no que un día sí e outro tamén se comenta nos medios de que si los regalos de la hostia, si esto, ao final queda aí unha mancha que é moi difícil de borrar, non? É dicir, xa no ámbito, incluso, xa non digo no ámbito, digamos, político, incluso no ámbito familiar, personal, porque eso pasa, orixina un desgaste tremendo, non? Carla. No, a ver, yo concuerdo con Xaime en que lo que decía antes, la situación es distinta ahora, la percepción de la corrupción por la parte de la ciudadanía es completamente distinta y las consecuencias son distintas, ¿no? Y a lo mejor efectivamente los partidos están reaccionando demasiado lentamente, están reaccionando con retraso a ese cambio, ¿no? Las encuestas están ahí para decirlo y las encuestas en intención de voto están ahí para decirlo, es decir, ahora la corrupción sí afecta y sí puede condicionar el voto, ¿no? A priori. No tenemos todavía la absoluta certeza, pero a priori sí que condiciona, sí que puede condicionar el voto. Por lo tanto, yo creo que efectivamente es el momento de que los partidos reaccionen y tomen medidas, ¿no? Medidas ya mucho más contundentes, porque hasta ahora yo creo que un poco se estaba en ese ámbito de que, bueno, pues sí, hay que trabajarlo, pero que no es algo que luego, en el momento del voto, de poner el voto en la urna, sea determinante. Y yo creo que ahora sí que lo es, ¿no? Facemos pausa para a publicidade, facemos un pequeno descansiño, volvemos de contado, seguimos falando un pouco de todo este escenario de corrupción que temos diante dos ollos, por desgraza, tamén de Cataluña nos últimos minutos da tertulia.